No marco da programación incluída nos campamentos de verán do Concello impartíase un obradoiro de rap a cargo da Asociación Bella Escola de Noia. Na iniciativa tomaron parte alrededor de medio cento de rapaces. Durante algo máis de hora e media aprenderon a escribir e interpretar versos en lingua galega, facendo un achegamento á lírica, aos ritmos e ás temáticas do rapeo. O obradoiro contou ademais cunha visita de excepción, a directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel. Estivo acompañada da concelleira de Servizos Sociais, Silvia Grafojo. Durante a visita destacou a iniciativa promovida polo Concello, segundo ela moi enriquecedora, sobre todo dende o punto de vista da creatividade e innovación. Pois estivemos vendo o que poden aprender os rapaces con este tipo de iniciativas que son moi enriquecedoras para eles dende o punto de vista da creatividade e da innovación, e nada, animar ao resto de rapaces da zona, así como de concellos limítrofes, a vir a outras accións que se van a poñer en marcha nestos meses dentro de o proxecto presentado polo Concello.